Oi, xe Santroido, e o domingo hai que cachar as patacas, Xa está avisado o meu irmán para traer o tractor, o sea que non vai os proito para o fogo. Pois vai ser que non. Xa lle podes ir dicindo ao grande teu irmán que non veña co tractor, porque o domingo vou a Santiago. A Santiago? É logo que se lle perdeu as mullitos en Santiago. Perder non perdemos nada, mas ben están non roubando. É logo que tiño que están facendo capturas dos emigrantes. As pensións dos emigrantes, as caixas, as preferentes, o naval, o agro... Daquela que? O domingo ás 12 na Alameda, non? Como sempre, a defender o país. Por unha patria soberana, o domingo ás 12 na Alameda de Santiago. Para que ninguén decida por nós. Bloque Nacionalista Galego.